É San Xoán, e nesta noite máxica de cacharelas e sardiñas, Tanxugueiras saca novo tema, Sejadoras, do que, polo momento, só coñecemos a portada e un pequeno teaser. Pero da portada encargouse o noso amigo e artista Miguel Duarte, quen temos hoxe connosco. Hola, Miguel. Que Que tal, tal? Gabri? Como vai? Moi ben, aquí tirando, moi contentos por terte connosco para falar un pouco non só da portada de Sejadoras, sino tamén un pouco pois, do proxecto estético das Tanxugueiras. Pero imos comezar primeiro se che parece, co tema da portada de Sejadoras, porque é o do que temos hoxe en actualidade. Que conta a portada de Sejadoras? É dicir, como chegamos a esta portada? É unha homenaxe a todas as mulleres traballadoras do campo, non? Sobre todo as persoas maiores. Se ben, viñamos de unha serie de portadas onde sempre aparecían por rapazas de unha idade xoven, pois neste caso queríamos representar unha persoa de maior idade tamén para darlle ese recoñecemento, non? A todas esas mulleres labradoras e traballadoras. E tiveches o privilexio de escoitar a canción en adiante? Tiven. Sí. E que tal, gustouse? Sí, ¿no? Sí, ademais, eu creo que é unha canción que vai a sorprender porque é bastante distinta, ¿no? O sea, eu cando escoitei nun primeiro momento flipei con eles. Como foi un pouco o proceso creativo de Sejadoras? Como chegamos a esa imaxe tan poderosa desa señora coa fouce, bueno, coa estética de sempre, pero como diste, con esta señora no foco? Partimos do tema, obviamente, non? Vemos que é o que significa para o grupo, que é o que quere transmitir. Analizamos a letra. A verdade que é unha letra bastante directa e creo que tamén combativa, a súa maneira. Partimos dunha idea básica e sinxela, o que queren as Tanxus ver representado. E a partir de aí, pois xa comeza a miña labor, non? O primeiro que fago é unha labor de documentación, non? Pois busco imaxes que me molen, basicamente, un primeiro momento así moi egoísta, pero busco imaxes por aí que me gusten estéticamente, que teñan algo, a mellor que tamén relacionado co que estou buscando. Grazas a buscar imaxes, por exemplo, fotografías históricas de Ruth Matilda Anderson. Moitos fotógrafos no seu día viñeron a Galicia profunda e rural a fotografiar a xente. Buscas tamén esas imaxes de referencia para ver como iban vestidos, que tipo de estampados levaban a roupa, se levaban estampados. Neste caso, pois, bueno, tamén queríamos que aparecera unha fouce, que non un fouciño, que tamén fotos de ferramentas para ver como son, cal é o detalle, non? A diferencia entre un fouciño e unha fouce, onde se estreitan. Polo que vin, a personaxe, sino tamén os fondos, é dicir, como as capas, non? Porque vese así como unha especie de trama detrás da señora, non? Me gusta moito xogar coas texturas, creo que na maioría de traballos que fago paso horas metendo detalles de texturas e cousas así, non? Entón, todas estas portadas que viñamos facendo con Tanxugueiras tiñan sempre, pois, non sei, Midas, por exemplo, tiñan como un bordado de camariñas de fondo que daba unha textura bastante guai. Bueno, pois neste caso había que buscar algunha textura que non empregáramos antes, non? Estaba aí xogando pois coa palla, coa erva, co trigo, texturas así de eso, ir a erva, non? Atopei formas circulares que enfatizaban tamén o rostro da persona. Pois de repente atopei unha textura dunha cúpula que quedaba bastante ben estéticamente ao redor da cabeza da figura principal e ao mesmo tempo tamén lle daba un carácter medio celestial, tamén se me apuras. Daba ese contraste entre o campo e ese ámbito xa que non é terrenal, non? Unha especie de deusa, porque, bueno, a idea tamén en todas as portadas é que os personaxes teñan un carácter místico. Todas as mulleres representadas nas portadas dos singles buscan ter un carácter como de estado de gracia, de osamento, non? De forza, de empoderamento, tal, pero é un estado así como de estar entre o mundano máis o mundo máis etéreo, non? Vemos unha progresión moi grande da primeira portada das Tanxugueiras, que aparecen elas tres aí moi happy e tal, por exemplo, a portada de Averno, que parece unha invitación de Satán a entrar no inferno, literalmente, parece, non? Como foi ese traballo, ese traballo de definir a estética? Foi un pouco, porque, para que non te coñeza, o teu labor con outros grupos artistas ten un estilo moi marcado, é dicir, calquera persoa que vexa un deseño teu
sexa a banda que sexa sabe que é un traballo teu, porque é un estilo moi propio, non? Entón, aquí a pregunta é, foi Miguel Duarte que axudou a adecuarse ou se adaptou ás tanxugueiras ou foron as tanxugueiras un pouco estéticamente neste aspecto que se adecuaron ao estilo de Miguel Duarte? É dicir, foi un traballo colaborativo entre os dous? Eu creo que foi unha cousa recíproca, non? Aprendo moito de traballar con elas. Bueno, eu non sei, supoño que tamén aportei o meu graniño de area, o meu punto de vista de certas estéticas, non? Acórdome ao principio de todo, cando empezamos a traballar en Midas, que foi a nosa primeira colaboración, digamos. Eu tiña medo de... Non, o sea, dicíalles, canto de cañero queres que sexa a ilustración, non? Se me dicían, no, ti non te cortes, o sea, precisamente, se queremos que o fagas ti é porque buscamos esa agresividade, non? Entonces, a partir de aí, renda solta, non? Traballamos xuntos, non? Sobre todo, pois, cosas así máis do ámbito tradicional, pois, de cara a escoller vestimentas e cosas así, pois, eles tamén sempre me botaban un cable de, aquí, pois, podemos poñer un dengue ou unha cofia ou este tocado, cosas así, non? Que a min, por exemplo, se me escapan. Moi labor adrede neste sentido de intentar trasladar moitos dos elementos propios que tamén aparecen nos videoclips, non? Por exemplo, que distía Midas, que aparecen moitos avalorios propios da nosa cultura, leválos Sí. aos portadas. É dicir, que haxe unha cohesión, unha coherencia nese ámbito. Sí, eso é a idea, que todo este proxecto audiovisual alrededor destes temas do disco teña coherencia, non? O sea, non ten sentido que eu faga unha portada dun xeito e o do vídeo vai por outro, entonces sí que tentamos manter, bueno, unha liña, non? Tampouco coartar a labor dun e do outro, pero sí complementarnos, non? No caso, pois, de Cira, por exemplo, eu non sabía nada, pero despois de repente, cando vin o vídeo, vin unha muller representada que era a muller da portada, que se fixera para a Figa. Eso fai que o universo gráfico tiña unha coherencia e transmite tamén, non sei, creo que máis forza, non? Logo, outro elemento que tamén chama moito a atención nos teus deseños é que ten unha forza moi importante, aínda que respecto aos personaxes quedan nun segundo plano, é a tipografía. Por exemplo, vémolo en Telo, vémolo en Figa, e vémolo agora en Sejadoras, non? Que o traballo tipográfico tamén é relevante e ten un peso, obviamente, moi forte. Como te aproximas a este traballo? Escolles unha tipografía que che guste? Adáptalas un pouco? Creo que estamos seguindo unha liña. Todas as portadas seguen unha estrutura moi marcada. Primeiro para gañar unidade entre elas, non? E deixar claro que todo forma parte dun mismo traballo, que non son pezas deslavazadas. Entonces, na portada, pues, sempre temos unha figura central, sempre temos un fondo oscuro, unha textura, e a tipografía, pues, tamén forma parte desa unidade que estamos a buscar. Todas seguen a mesma estrutura, tanxugueiras e debaixo o título de turno, non? Como moitas cosas, creo que tamén nacen un pouco sen querer. Digamos que Midas foi o que sentou a primeira pedra, non? Era unha palabra corta, que tiña forza, entonces había que transmitir tamén esa forza a nivel gráfico. A tipografía tamén ten que transmitir esa idea, non só que salga a palabra de turno representada, senón axudar a transmitir o que quere contar a canción. Neste caso, Sejadoras é unha tipografía que ten como uns trazos afiados, unhas puntas, xoga un pouco a manter esa... Si, esa semellaza co tema da foz e... Sí, efectivamente, sí, esa similitude co tema da... Sejar, claro, que... Claro. ten todo o xeito do mundo, sí. E botando un pouco a vista atrás, vemos que sí que hai xa traballaras con tanxugueiras antes deste momento que imos falar, pero o punto de inflexión, claramente, tanto para elas como para a vosa colaboración, foi Terra, entendo, non? É o videoclip de Terra que agora, se non lembro mal, ten máis de 6 millóns de reproduccións, que é unha barbaridade, 6 millóns de reproduccións. Un videoclip que ti, ademais, tiveches o traballo de facer, é dicir, fuches ti quen non fixo, non? Entendo? O sea, sí, deseños... bueno, un videolíric. Sí, un videolíric, pero bueno, pero un videoclip. Sí, bueno, pero son palabras maiores para min. Non te quites méritos. E claro, vemos aí que hai un cambio moi grande para a carreira de Tanxugueiras polo que veu todo despois, non? E a miña pregunta ven máis pola imaxe forte de Terra, que esa pandeireta coas raíces que se acaba convertindo no logotipo. Xa era o logo, é dicir, xa a idea era crear a partir de aí o logotipo que se consolidase como tal, que fose a imaxe de Tanxugueiras, foi algo que se imbricou a Terra e que logo
se derivou... O que pasou coas gráficas de Terra foi mesmo o que pasou coa canción, o sea, foi un traballo que se fixo con todo o cariño do mundo, pero tampouco con ningún tipo de pretensión. Claro, ver as dimensións que alcanzou iso foi unha pasada, non? Nadie esperaba para nada que iso funcionara desa maneira. Foi unha cousa que nos pillou a todos por sorpresa. Traballamos, nese caso, acórdome que non había tampouco moito tempo para sacar toda a historia, porque, bueno, os tempos aí marcados a televisión O española. certame, sí. Foi un traballo así un pouco contra reloxo. Lémbrome que para Terra pues, tamén houve varias portadas, esa non foi a única que saiu. E claro, no seu momento non era a que máis me gustaba. A verdad que estaba máis a fuego con outra das opcións, pero mira, un non sempre ve tampouco que ten diante, sabes? Entonces, pues, en días 3, 4 opcións, escollemos entre todos e tal, pero nunca eres consciente hasta que despois o ves con un pouco máis de distancia, non? A outra imaxe que había, pois non era tan icónica, había raíces, había tamén unha pandereta enterrada, pero, non era unha cousa tan sinxela, non? Tiña así un pouco máis, era máis barroca e tal, e seguramente non tuvera o mesmo impacto se chegas a ir a esa portada que se deu despois no seu día, que a pandereta que as raíces e tal, que despois flipaba, a xente empezou a facer vinilos con pegatinas pos coches, xente que se tatuou o logotipo, non sei, unha auténtica loucura. E crees que foi a mantenta? É dicir, esa idea de ter esta estética? Porque fixo moita graza aquel chío, creo que comentáramos, o do grupo de black metal, que parece... Black metal de Hacendado. Creo que é unha mistura interesante, non? Sobre todo a idea que pode ter a xente, non? A idea preconcebida, non? Pois dun grupo de mulleres ou dun grupo folk. Folk, hasta ahora, sí, non? Máis tradicional, digamos. Romper un pouco esa barreira, non? Creo que tamén foi un pouco o que pasou no musical, que tamén se romperon certas barreiras de misturar o tradicional con outro tipo de músicas máis actuais. Mellor nun ámbito máis tradicional, pois eso, estas mismas portadas nun campo máis de hardcore, a mellor, pois, chama menos a atención. Moi raro atopar un proxecto que iso, que xunte, que faga unha amálgama de música tradicional con música con ritmos modernos, que manteña esa querencia polo propio, polo país, pola vestuario, a valorio, esa tradición nos vídeos, pero que a vez a súa realización, a súa posta estética sexa máis moderna e que logo en paralelo a súa liña gráfica, gráfica, visual, teña esta man tan impactante, dura, con forza, que é o que distí, que vemos máis igual no rock, no metal, tal. Entón, acaba sendo como unha mestura moi interesante e moi rica. Tampouco é unha cousa que sea totalmente allas a elas, non? O sea, ti velas vestidas de diario e podelas ver con unha camiseta de Iron Maiden. Claro. Sabes, pois do Fear of the Dark ou cosas así. Entón, creo que tamén ten que ser un reflexo, non só un obxectivo, algo de marketing, senón presentar a mensaxe. Creo que canto máis fiel sexa a como son as persoas e demais, vai a chegar as persoas, porque, de feito, a gran forza delas é o naturais que son, como son no escenario, son como son na vida real. E non sei se tes algunha... Bueno, claro, que tampouco che vou a pedir aquí que nos adiantes nada, porque non é plan de desvelar nada que non teñamos que saber, pero non sei se hai algún traballo, desvelar algunha pista... Bueno, entendo que vai seguir a mesma liña de sempre, a portada do disco, ata onde se poida saber, vai ser un pouco algo... Se non te podes mollar, non digas nada, eh? Non podo decir nada. Vale, respetamos. Pois, moitas grazas polo teu tempo, Miguel, por contarnos tanto sobre o proxecto das Tanxugueiras e sobre o teu gran traballo con elas e pois iso, pois por seguir imprimindo ese estilo, ese carácter tan propio que teñen elas e, joa, que moitos parabéns polo teu traballo porque a verdade que é unha pasada que admiramos moito. Nada, moitas gracias a vos por lembrarvos de mí.